Eu son Marta, unha alumna de segundo C, e como xa sabedes, os alumnos de segundo tiñamos que facer para este trimestre un vídeo ou unha presentación falando sobre uns temas que nos daban a escoller. Eu escollín os incendios forestais porque me pareceu un tema moi interesante e do que se poden falar moitas cousas. E bueno, que espero que vos guste o vídeo, que non vos aburra moito. Bueno, como este tema é un pouco complicado, o que decidín facer foi dividilo en diferentes partes para que se xa máis sinxelo de entender. Así que vamos a comezar. Do primeiro que vos vou falar é de que son os incendios forestais. E bueno, un incendio forestal é un conxunto de lume que se estende sen control a un terreo forestal ou silvestre. Agora vou vos a falar de a quen afecta este incendio forestal. Os incendios forestais, igual que calquera incendio, penso eu, afecta a moitísimas cousas, pero estes principalmente afectan aos combustibles vegetais, á flora e á fauna. Agora vou vos falar de en que se diferencia un incendio forestal dun incendio normal. Os incendios forestais diferencianse dos incendios normais principalmente pola súa ampla extensión, pola velocidade coa que se estenden do seu lugar de orixe a outros lugares, porque cambia moi rápido de dirección e pola súa capacidade de saltar obstáculos como son carreteras, cortalumes, etc. Agora vou vos a falar das relacións dos incendios forestais cos monocultivos. Está demostrado que, segundo os especialistas da área de incendios, os monocultivos de eucalipto e de pino teñen sustancias combustibles que fan que as chamas se preparen máis rápido e, aparte, axudan a deshidratación do solo. En cuarto lugar, vou vos falar das causas polos que ocorren ou polos que se provocan ou se crean os incendios forestais. Pode haber moitísimas causas, aínda que as principais son cinco, que tamén vou separar en distintas partes para que se xa máis sinxelo. A primeira causa son os incendios intencionados, que tristemente son o 60%, o sea, son a maioría. Estos son intencionados polas persoas, ben sexa por motivos persoais ou venganzas contra as persoas, por piromanía, por usos cinexéticos ou polo que sexa. A segunda causa son as negligencias ou os accidentes. Isto é o 20 ou 25%, ou seja, o 20 ou 25% dos incendios son a causa de isto. E isto é principalmente creado por accidentes das persoas, normalmente polas queimas agrícolas, que se descontrolan e forman incendios. A terceira causa son os raios ou os accidentes da natureza, que non son moi comuns, obviamente, e que só representan o 5% dos incendios. A cuarta ou última causa é a reprodución dun incendio. Isto representa o 15% dos incendios. Ocorre cando hai un incendio provocado por un incendio anterior, xa pode ser de un ano, de meses ou etc., que non se extinguiu de todo ben e que se expandiu a unha nova zona. Os incendios forestais teñen diferentes repercusións sobre o medio ambiente dependendo do tamaño do incendio e da frecuencia con que se realice. Creo que é obvio que a maioría dos incendios traen consecuencias negativas para o medio ambiente, pero tamén poden ser positivas. As consecuencias positivas, obviamente, son menos que as negativas, pero tamén existen. Unha consecuencia positiva é que limpan a materia morta ou en descomposición, e isto fai que crezcan novas plantas, árbores, etc. É dicir, é unha forma de regeneración. A segunda consecuencia positiva é que axudan ao mantenimento do equilibrio do ecosistema, principalmente librando de insectos nocivos e de plantas enfermas, e despois tamén porque, obviamente, cando se quitan os árboles, cando se destrotan os arbustos e os árboles, é malo, pero tamén é bo porque así pode pasar a luz que chega ao solo para collerse, ou sea, para crear semillas. E, bueno, as consecuencias negativas, que, como xa dixen antes, son as máis comuns. A primeira é que desaparecen especies nativas e interrompes o desenvolvemento natural dos bosques. A segunda consecuencia negativa é que con estes incendios aumenta o dióxido de carbono da atmósfera e isto contribuye ao efecto invernadoiro e ao cambio climático.
Ademais, cas cintas que crean os incendios tamén se acaban cos nutrientes e cos outros beneficios que teñen os bosques. E a última consecuencia é que erosionan o solo creando inundacións do terreo e demais problemas. Agora vou vos falar da prevención que hai que ter ou as medidas que hai que tomar para que non se produzan estes incendios. O primeiro que hai que facer é que o que para min é máis importante é concienciar as persoas para que non provoquen estes incendios. Tamén é importante a prevención das masas forestais e dos bosques mediante cortafuegos ou outros elementos. Ademais, tamén é moi importante facer unha limpieza periódica dos bosques, porque se se crea un incendio e hai moitos plásticos ou o que sexa, pois vai a máis, pois é importante. Tamén sería importante para prevenir estes incendios a contratación por parte do Estado de máis equipos de vigilancia. Unha das cousas máis importantes que podemos facer é a implantación de bosques autóctonos, que está demostrado que grazas á súa baixa combustibilidade teñen menos risco de propagación do incendio. E bueno, eu penso que isto foi todo. Espero que vos gustara moito a charla e que non vos aburrira moito, porque este tema ao principio vos pode parecer aburrido. Pero bueno, espero que vos gustara moito e que ata a próxima. ¡Muah!